A sesión de investidura foi seguida con gran expectación. Numeroso público ateigou o Salón de Plenos Muradán á espera de ver como se desenvolvían os acontecementos. Non fora que volvera a pasar o de 2015, cando un xiro de última hora fixo que María Xosé Alfonso, cos apoios do Partido Socialista, fora investida alcaldesa. Pero nesta ocasión non foi así. O Partido Socialista votou a súa candidata Caridad González, Compromiso por Galicia votou a súa, María Xosé Alfonso, e o BNG abstívose. As contas cadraban e facían rexedora a Inés Monteagudo do Partido Popular, como forza máis votada. Afrontamos este reto coa disposición que merece, capacidade de diálogo, vontade e disponibilidade para chegar a acordos, moito traballo, rigor e transparencia, pero tamén o facemos con decisión e valentía, porque estamos convencidos de que é posible, de que temos futuro e de que o futuro empeza hoxe. Moitas gracias. En Noia tampouco houbo sorpresas, e Santiago Freire do Partido Popular foi elixido alcalde, despois de recibir o apoio dos 7 concelleiros da súa formación e dos 2 edís do Noia. No seu discurso mostrou a súa satisfacción polo apoio recibido e tendeu a man á oposición para traballar conxuntamente en beneficio dos veciños da vila. Insisto que brindo a miña colaboración, esa disponibilidade e todo aquilo que este na miña man para que todos os que queiran axudarnos a facer unha Noia mellor, a facer unha vila máis axeitada, esperamos contar a súa colaboración. En Lousame tamén revalidou a alcaldía Teresa Villaverde do Partido Popular, que volverá a gobernar con maioría absoluta grazas aos seus 7 concelleiros. Os meus acertos e os meus erros primará sempre, por riba de ideoloxías políticas, o interese xeral de todos os lousamiáns e lousamiás. Tamén Luís Soujo en Portodosón repetirá por terceiro mandato. Gobernará con maioría absoluta, mentres que en Outes si houbo cambio de alcalde. O novo rexedor será Manuel González, de Compromiso Outes, que resultou a forza máis votada o pasado 26 de maio. Apelando de novo aos membros deste pleno, a todas e a todos, a que lles reitero a man tendida para colaborar e traballar conjuntamente no mellor para Outes. A todos os concelleiros e concelleiras quero desexamos moita sorte. Aos veciños e veciñas aquí presentes, sabede que tendes as portas do concello, do voso concello, abertas para que o precisedes. Moitas gracias.